O alcalde de Cambados sae ao paso para defender o proxecto de construción do tanque de Tormentas. Segundo Samuel Lago, tanto o tanque como a tubaxe que uniría a estación de bombeo vilanovesa están fora do dominio público, co que sería posible realizar esta parte do proxecto. O socialista demostra así que as acusacións de Durán non son certas. Non vou entrar en descalificacións, pero que non está dicindo a verdade el, e ademais no propio proxecto, nos planos do proxecto, que aquí vos podo mostrar, vese claramente como tanto o tanque de Tormentas proxectado como a estación de bombeo seguinte a ese tanque de Tormentas, que era a donde habería que conectalo, están ambas fora de dominio público e, polo tanto, pode facerse un trazado por fora do dominio público directamente desde ese tanque de Tormentas a esta estación de bombeo. As declaracións nas que Durán acusaba a Lago de mentir foron durante a reunión mantida con Augas de Galicia o pasado luns, unha reunión da que o alcalde de Cambados lamenta que Vilanova e Augas de Galicia non estean a favor de desenvolver, polo menos, o proxecto do tanque de Tormentas. Como se ve na reunión do outro día, non son moi optimista. Espero que, de algún xeito recapaciten e se plantesen que mellor que nada é facer isto e que polo menos podemos avanzar e solventar en gran medida os vertidos, porque, como digo, a parte máis importante do proxecto é, sin dúbida, o tanque de Tormentas. Samuel Lago indica que un bateiro propuxo na reunión modificar o trazado do colector para que non entre en dominio público, unha medida que convence ao rexedor cambadés, pero non a Vilanova nin a Augas de Galicia. Lago entende a denuncia do contencioso, pero pide seguir traballando debido ao retraso que suporá o proceso xudicial. Pero, mentras se pelesa por eso, ben sexa cunha modificación do trazado, ben sexa no contencioso administrativo que xa anunciou Vilanova que vai plantexar, ou ben sexa continuando as negociacións con Costas, non deixar, mentras tanto, ese proxecto aparcado, porque somos conscientes de que moitas industrias viven deso e ás veces poñemos en perigo a súa supervivencia, non? Outra opción que dá o alcalde cambadés é aproveitar os cartos do proxecto para mellorar as canalizacións de auga, separando as fecais e permitindo liberar a estación de bombeo. Que tamén hai que traballar na separación das aguas pluviais das fecais. É dicir, para nós non só se trata de mellorar o transporte desas aguas á depuradora, porque ao final estamos metendo moitos millóns de litros de auga na depuradora que non deberían de chegar a ela. O que temos que facer é tamén traballar, e se cadra, mentras non se fai o colector que pode aproveitar Augas de Galicia, é ese diñeiro do colector invertilo en facer redes separativas, investigando cales son as que máis auga traen a ese futuro tanque de Tormentas. Cambados apoiará a Vilanova no contencioso, aínda que non poida presentarse como parte, defendendo que o proxecto do colector entre ambas vilas é moi necesario. Samuel Lago tamén indica que as negociacións con Costas están pechadas e que a propia administración lle indicou que xa no 2021 advertiran a Augas de Galicia que o proxecto do colector non sería viable por ese trazado.